Buenos días a todos y todas. ¿Me escucháis bien? Sí, alto y claro. Perfecto, muchas gracias. Pues retomamos las sesiones técnicas como vehículo de difusión de las actividades de salud pública. Pretendemos hacerlas extensivas a todo el Sergas y a toda la Consejería de Sanidad, así que seguimos estando abiertos a vuestras propuestas, enviándonos las que consideréis. Y hoy comenzamos recordando una estrategia que presentó la Dirección General de Salud Pública el año pasado, la estrategia de eliminación de la hepatitis C en Galicia. Y os vamos a contar, bueno, concretamente Susana Mirás, que es la jefa del Servicio de Control de Enfermedades Transmisibles, espero haberlo dicho bien, Sí. nos va a contar uno de los proyectos estrella de esta estrategia, que es el cribado oportunista de la hepatitis. Cuando quieras, Susana. Vale, gracias Silvia. Nada, buenos días a todos y bueno, sin más nada, voy a proceder a compartir la presentación. Ahí, no, ahí. Vale. ¿La estáis viendo? Sí, se ve, sí. Vale, gracias. Bueno, pues nada, como comentaba Silvia ahora, la estrategia de eliminación para hepatitis C como problema de salud pública en Galicia presentouse por parte da Dirección Xeral de Saúde Pública en colaboración tamén co Sergas o pasado setembro de 2022. En esta estrategia participaron numerosos profesionais do Servicio Galego de Saúde, tanto do ámbito da atención primaria como da atención hospitalaria, co local está moi enriquecida por todas as áreas sanitarias e todos os puntos de vista, non? E, bueno, de toda esta estrategia hai unha serie de eixos e de líneas de estratégicas e de accións a levar a cabo en concreto. E unha delas implica poñer en marcha este cribado etario oportunista da hepatitis C que se empezou fai unha semana, 2 semanas, a serie de recente implantación como proxecto piloto na área sanitaria de Santiago Barbanza. Entón, vou vos a contar un pouquinho. Ben, por que se decidiu levar a cabo esta estrategia, non? E por que se decidiu implantar un pouco unha das liñas que fora este cribado? Bueno, pois porque a hepatitis C ten unha epidemioloxía, os mecanismos de transmisión coñecidos por todos, ten unha evolución progresiva, e ten un diagnóstico sinxelo, de feito, o que vamos levar a cabo para este cribado da hepatitis C a través de microbioloxía que colaboramos con eles é o pooling de 100, co local economiza moitísimo e fai moito máis eficiente que se poida realizar este diagnóstico de forma de cribado, é dicir, utilizar varias mostras nunha mesma arranque de máquina, por decirlo así, entón deste xeito, pois, economízase bastante, non? Como sabemos, ten un tratamento curativo, desde fai uns anos apareceron os novos antirretrovirais que son efectivos case no 100% dos casos e, por tanto, por todo isto que acabamos de comentar, a eliminación da hepatitis C como problema de saúde pública é posible, non? E por eso se decidiu levar a cabo esta estrategia. Vale, cal é o objetivo da estrategia? Bueno, pois realmente é coordinar as accións necesarias para eliminar a hepatitis C como problema de saúde pública en Galicia a través de varias accións, non? Da prevención, da detección, que é o que vamos a facer agora, unha detección precoz, a través da vigilancia epidemiolóxica, que xa se está facendo, do tratamento, unha vez que detectemos, pois temos que tratar, e tamén, fundamentalmente, é moi importante a formación e investigación, non? Para seguir obtendo nova información para poder tratar esta patoloxía. Ben, beneficios que se obteñen da implantación desta estrategia. Bueno, pois reducir a morbilidade e mortalidade, reducir a transmisión, lóxicamente, se facemos unha detección precoz, evitamos esa transmisión, reducir a carga de enfermidade e, por suposto, reducir os custos sanitarios, non? Que a maior parte dos custos están en tratar as complicacións crónicas desta enfermidade, como sabemos, pois son os cancros, a cirrose, etc. Non? Ben, como comentábamos anteriormente, esta estrategia ten varios eixos, non? 5 en concreto, que son eses que vedes aí. E agora vamos a comentar o eixo 3, que se chama prevención secundaria e detención da infección. Entón, neste aspecto, que pretendemos é facer unha detección precoz da enfermidade para evitar a súa evolución e, por tanto, evitar a súa cronicidade, non? Entón, dentro deste eixe, hai, a súa vez, varias liñas estrategias, en concreto, a liña 2 fala daqueles pacientes que teñen a infección da hepatitis C
pero descoñecen que a teñen, non? Hai un estudio de sobrevalencia que se levou a cabo en España, o cal despois extrapolou á poboación galega, no que di que hai un porcentaxe non infravalorado, o sea, non pequeno, de persoas que teñen hepatitis C e que descoñece que a teñen. E, ademais, que ese número de persoas infectadas, é dicir, esa prevalencia da hepatitis C, está concentrada nunha franxa definida de idade, que é entre os 40 e os 69 anos. Por tanto, nos aquí en Galicia o que vamos a facer é a catación activa das persoas desa franxa de idade, de 40 a 69 anos. E tamén, por suposto, dos grupos de risco, non? Que son aquelas persoas usuarias de drogas por vía parenterais, que se realizaron piercings e tatuajes en centros a mellor non higienizados, persoas que teñen VIH, persoas que están en centros de saúde mental, centros penitenciarios, etc. Bueno, certas patoloxías que están descritas na estrategia cunha bibliografía que indica que teñen un risco maior de ter hepatitis C que non o saben, eso sería outra parte, pero agora neste caso o que vamos a facer é a catación activa das persoas de 40 a 69 anos. Non? Ben, e como se vai levar a cabo isto? Bueno, pois vai a ser unha secuenciación temporal. Non? É dicir, dentro deste gran grupo de idade de 40 a 69 anos, divídese en 3 franxas. En primeira, vamos ir empezando polos de maior prevalencia. É dicir, neste ano 2023 vamos a catar as persoas que teñen entre 50 e 59 anos, vale? Porque son, dentro dese grupo grande, o subgrupo con maior prevalencia. No ano 2024 as de 60 a 69 anos e no ano 2025 de 40 a 49 anos. Están aí as datas de nacemento. E, como comentábamos antes, é un cribado poboacional oportunista, que comentaría agora realmente como se vai implantar. Vale, para a difusión deste cribado, que de momento estamos levando a cabo solamente na área sanitaria de Santiago e Barbanza, pois elaboramos este tríptico que vedes aí e que xa se enviou a todos os centros de saúde, que ademais está publicado na página web. En este tríptico, bueno, pois quixemos plasmar dunha forma sinxela en que consiste, como se vai levar a cabo para que a poboación o pudera así comprender e saber de que iba isto, non? Bueno, entón explicamos que é a hepatitis C, que síntomas presentan, cales son os mecanismos de transmisión, porque moitas veces realmente a hepatitis C non se sabe se transmite como o VIH, non, entón hai que aclarar porque, bueno, aínda que sí que ten un componente de transmisión sexual, non é claramente unha transmisión, non, como outras vías de ITS, como as ITS ou o VIH, non? Entón, bueno, ten tamén unha transmisión a través da sangue, a través de usuarios de drogas, realización de tatuaxes, piercing, etc., non? Entón, bueno, pois aí ven un poquinho explicado. E logo, por que levamos a cabo esta detección precoz? Fundamentalmente polo que comentamos antes, porque ten un diagnóstico sinxelo a través da técnica de pooling que se implantou agora e que é ideal para realizar estas probas, estes diagnósticos, vamos, e porque ten un tratamento curativo en prácticamente o 100% dos casos. Non? E para quen? Pois para as persoas que comentábamos agora, de 40 a 69 anos, repartidas nestes 3 anos. A proba consiste en realizar unha analítica de sangue, eso ten que ser así, de momento non temos outro xeito de diagnosticala. E logo, bueno, era moi importante explicarle ao paciente que el ten que aceptar realizar esta proba, é dicir, o profesional sanitario vai ofertar e el ten que obter o consentimento verbal do paciente, non? De que quere realizar esa proba. E despois as persoas positivas van a ter unha consulta prioritaria no hospital e no servicio asistencial de referencia, non? Ben, entón, como vamos levar a cabo este cribado etario oportunista da hepatitis C? Como comentábamos agora, é preciso unha mostra de sangre. Entón, hai que facer unha solicitude de laboratorio. A solicitude é de ARN, é dicir, non é unha solicitude de anticorpos, como estábamos acostumados a facer. É unha solicitude xa da búsqueda do ARN directamente, vale? Porque é así como vai a traballar o pooling este de microbioloxía que comentábamos. O proceso é automatizado. Isto que quere dicir? Que calquera persoa que ahora neste ano 2023 teña entre 50 e 59 anos e acuda á consulta e se realiza unha analítica por calquera outro motivo, vai aparecer premarcado na súa petición analítica esta proba, ARN virus de hepatitis C. Vamos ver agora como se mostra, non? E vai aparecer xa marcada por defecto. Entón, nese momento, o profesional sanitario vai se dar conta de que é unha persoa que entrou automáticamente no cribado etario por franxa de idade e vai comentar isto, vai dar a explicación, pode entregar o folleto informativo, etc. E o paciente ten que decidir se realmente quere facer esa proba, non? Nos temos que darlle unha información para que realmente conseguir que o paciente acepte, porque vai ser beneficioso para ele, non? Pero, bueno, con unha boa información, o lógico é que acepte. Entón, bueno, entón, desa forma quedou recabado o consentimento verbal da persoa.
indicar que esta proba só vai aparecer unha vez por cada usuario, de xeito como cribado. Manualmente poderase pedir según un criterio clínico, pero de forma automática só unha vez. É dicir, se o paciente ve ou xa se fique o cribado, a seguinte analítica que pida xa non aparecerá. Ben, entón, como visualizamos isto nas pantallas de petición de laboratorio? Estas son pantallas da área sanitaria de Santiago, en concreto da atención primaria. Pode que difiran con relación a outras áreas sanitarias, porque parece ser que hai diferentes sistemas, pero, bueno, vai ser extrapolable o mesmo sistema ás outras áreas. Cando entramos nun paciente que ten entre 50 e 59 anos, vemos que vai aparecer un aviso, neste caso está aquí en color vermello, donde indica que cumple criterios do cribado de hepatitis C. E logo vemos que xa aparece aquí un perfil en vermello premarcado, xa ven o check posto, non? Proba de cribado da ARN da hepatitis C. Entón, neste momento, cando o profesional ten que explicarlle o que comentamos antes, non? Oye, vamos a realizar a proba, desexa que lla fagamos, non? Dando a información oportuna. E, por último, antes de enviar a petición ao laboratorio, é dicir, antes de darlle a enviar e que se xere o volante para que poida pedir a cita na sala de extraccións, por seguridade, sale unha pregunta, donde recorda ao profesional sanitario si se percatou de que este paciente estaba no cribado e se foi así, se lle pideu o consentimento ou non. Entón, asegurámonos. Se é que sí, pois dámoslle que sí e xa sale a petición automáticamente, e se realmente o profesional sanitario non se lembrou ou é que lle comenta ao paciente e o paciente decide que non, hai que darlle a non, volver a atrás, desmarcar a petición e terminar generar o volante como habitualmente, non? Entón, bueno, este xeito asegurámonos que non pase desapercibido ese automatismo que está implicado. Creemos que é moi sinxelo tal como está posto, porque evita que o profesional sanitario teña que estar pendiente de a quen yo teño que pedir a quen non, e así xa salen todos. E se por un casual non se fixou ou algo, esta última pregunta o recorda. E, bueno, nada, despois as probas son derivadas normalmente ao servicio de microbioloxía, é dicir, non hai que facer ningún tratamento especial destes tubos, en concreto é un tubo malva de ETA, non? O que se vai extraer, envíase, como todas as demais mostras do centro de saúde ou do lugar onde se extraiga ao laboratorio, e despois todos os positivos que salgan, bueno, pois vaise informar, por suposto, o médico peticionario, o médico de atención primaria, hospitalaria, a través ben dunha lista de traballo ou ben dun envío informativo individual. Eso está un pouco pendiente hora de que se vai aprobando na área de Santiago, a ver como se vai pilotando, e automáticamente vaise derivar ao servizo asistencial correspondente, ben sexa digestivo, medicina interna ou outros en función da área sanitaria, non? Isto vai ser unha citación de xeito prioritario, é dicir, estamos a falar dun cribado e, por tanto, ten que ser unha cita prioritaria, non podemos facer unha interconsulta habitual desde a atención primaria pola vía normal, porque sería bastante máis longa, non? Bueno, en principio, isto sería un pouco así a explicación de como vai a consistir. Tendes a estrategia, como xa sabedes, publicada na página web de Saúde Pública. Bueno, é máis longa, ten moito máis contidos, pero é importante que se lle bote un ollo, porque ao longo deste ano vamos ir desenvolvendo máis eixes e máis accións. Bueno, nada, este é o contacto do Servizo de Control de Enfermidades Transmisibles. En principio, pois nada máis, moitas gracias a todos.